Equinoche embalaídos nun partido no que ademais darán efectividade. E o bo xogo xeral destacou na súa estrea a última incorporación o serbio Radoja. Mostrou moi bons detalles e convenceu o seu adestrador. Radoja, me ha gustado súa actuación. Me parece que é un futbolista de unha gran recuperación de balón que todavía debe encontrar os circuitos de juego con confianza e con fluidez. Así que é cuestión de tempo. O Memorial Quinocho baixoulle o pano unha pretemporada case perfecta pro Celta. Berizzo e os seus axudantes alonxaron de balaídos a longada sombra de Luis Enrique e poucos lembraron estas últimas semanas que a fichase estrela do equipo Pablo Hernández está ausente por lesión. O estilo non se negocia, como queda claro nesta acción na que Rubén Blanco toca co pé para que controle na banda o Gomallo. O capitán recibe axuda de Levi Madinda para sacar esa pelota con criterio, ao toque, na procura de alguén que conduza o balón ata a área rival. Augusto, de regreso ao equipo titular, pon a clase mentre se agarda pola chegada de Alex López. Tiro do Ferrolán, que vai fora por moi pouco, 20 segundos. Unha acción moi semellante a do primeiro tanto celeste, toque, control e definición de Santi Mina, unha gran rosca que non pode deter Simone Colombi. Era o equipo dos teóricos suplentes no que Madinda tamén quixo probar fortuna. Para os italianos, o bolo de verán en Vigo comezaba a ser un pesadelo porque o Celta apertaba en defensa e apenas deixaba oportunidades aos de Ceman. No segundo acto entraron Nolito, Larribey, Orellana, Crondelli e Cabral. O arxentino, con galóns, síntese importante, volveu marcar nesta pretemporada que nada ten que ver coa que viviu hai un ano. Orellana de penalti marca o terceiro e o último amigable do verán estaba sentenciado. 4 victorias, 3 empates e unha derrota. Berizzo satisfeito. Evidentemente también hay que ser cautelosos y saber que los partidos de preparación a veces distan mucho de los partidos oficiales, pero lo que hemos buscado a través de los partidos es que todo el mundo se acerque a su mejor forma futbolística. E faltaba o tanto de Nolito. O máximo goleador do equipo deixa outro xesto de calidade. O cuarto do Celta, o Quinocho quedaba na casa, pero mellor que o trofeo de verán son as sensacións que deixa o equipo de cara ao inicio ligueiro o vindeiro domingo ante o Xetafe.